bos días. Imos a comezar esta grabación de proba, a ver se podemos retransmitir algúns partidos durante a tempada. Terá que ser, como neste caso, en falso directo, porque ningún campo pues, ten un wifi como Dios manda. Entón, pois, tentaremos, se acabamos que se escoite, se vexa ben, pois, colgalos en Mundo Gaélico, ou senón, pois, podemos falar, pois, coa páxina da asociación. De momento, este primeiro partido, que vai ser Estrela Gaels contra Turonia de Gondomar, pois vai estar na páxina de YouTube de Mundo Gaélico. Por suposto, se vos gusta a idea, pois, compartida coa xente para que teña visibilidade, que senón non hai xeito de darlle para diante as cousas. Os recursos son os que hai, son un pouco precarios, non sei se teremos bon audio, bon vídeo, xa vos digo que é unha proba, entón, pois veremos se pode tirar para diante o proxecto de retransmitir algúns partidos. Están os locais, o equipo dos Gaels rematando de adaptar de maneira segura os postes para comezar o partido. O partido de hoxe, día 12, ás 5 da tarde, vai ser un poquinho máis tarde. Estamos aquí en Chaián, no campo de Augas Santas. Enfronta ao Estrela Gaels, que debuta esta temporada, co Turonia, que xa xogou un partido. Temos as alineacións, non sei se serán as definitivas, pero nos sirven para saber recoñecer os xogadores. Polos locais, polos Gaels, temos co número 3 a André, co número 4 Ángel, co número 5 Xiao, co número 6 Iker Trillo, co número 8 Iago, co número 9 Dani Llobre, co número 11 Dani Hermo, co número 12 Santi, co número 13 Roger, co número 14 Diego, co número 15 Dani Rey, con número 16 Alex, como capitán con número 18 Robert, de director técnico ou de adestrador David de la Torre Cebo. E despois, polo Turonia, temos porteiro titular José Manuel, número 1, Rodríguez Silva, capitán e número 3 Pablo Durán, número 6 Esteban Ribó, número 10 Miguel Gómez, con número 13 Alberto Vilar, con número 14 Owen Lohan, con número 18 Cristian Costas, con número 22 Noé Asensio, con número 53 Diego Gómez. Aparecen aquí como suplentes, non sei se será definitivo, pois no 15 Rafa Braña, co 17 Edward Morgan, co 20 Álvaro Vidal, co 31 Roberto Rodríguez e co 70 Xian Pérez. Vale, pois ahora que non teño que ler xa podo mover a man. Xa vos digo, pode haber algún problema de habilidades do cámara e do comentarista. Se a cousa vai para diante, vai ben, pois, aparte de dicir menos veces, pois tamén teremos un trípode, o mellor que fa que as cousiñas sexan un pouco máis cómodas. O que si temos, como vedes arriba, pois é un marcador, é un control de tempo, que eso sí que pode darnos un extra. Xa vos digo, o mellor non acado nesta primeira retransmisión o resultado mellor, colgarei se podo, ainda que sexa parcial. Despois tamén falar que temos de árbitra Noelia. Ahora estou falando de memoria, creo que Noelia Rodríguez. É un apelido deses comuns. Xogadora tamén de Ourense, que ven de proclamarse fai pouco supercampeona de Galicia, co seu equipo, na final que se pode ver na galega.gal. Non sei se estou falando un pouco baixo, pero a verdade é que me dá un pouco de, vos que me coñecedes, un pouco de vergonza aquí estar no medio da grada falando así para nada, pero imos cumprir a misión que se encargou. Vamos xogar tamén así un pouquinho co Zoom, a ver se facemos unha retransmisión decente. Vale? Fixadevos que van facer o novo salto inicial, un xogador de cada equipo na banda e un xogador saltando no medio.
Comeza o partido, co salto entre dous. Moi ben, balón pola banda esquerda, onde está Esteban. Imos tentar darlle un pouco de vidilla a cousa, tedes que... Vale, un punto para Turonia. Vale. Como os digo, vai costar un pouquiño ao principio pois estar coa cámara, estar coas anotacións, estar cos goleadores e os xogadores. Tamén pensade que no móvil moitas veces o número non se aprecia. Tentarei, na medida do posible, pois facelo un pouco entretido, pero levarame seguro algún tempo, non? Probablemente temos un gol, con un pouquiño de chiripa, pero aí temos o primeiro. Aí podemos levar o marcador. O anotador foi Dani, creo, Dani Rey, que comeza despois dun tempo de estar parado. Está Robert Casas, para Xeao, vale, que está no posto central, os balóns pasan todos por él. Amagou con pase de Dani Hermo, non houbo, no límite dos pasos. Balón para atrás para Robert. Ángel. Moi boa defensa. Saque de banda. Vamos a abrir un poquinho o zoom. Vale, comentarei un poquinho así algunhas cousas porque cando as domine xa non terei que pensar nelas, pero de momento teño que pensar nelas. Está deixando un dianteiro Turonia, o resto dos xogadores baixan a defender. Unha boa xogada de evolución. É difícil, ese tirapavos de Roberto e saque de porta. Saque en curto, nada, un regalo. Ya vai sacar Dani Hermo. Vale, para outro Dani Rey. Punto. Moi ben, está volvendo despois dun tempo parado pleno rendimiento. É 4-1 que se ponen os Gaels contra Turonia. Turonia, outro partido que xogou foi contra a Estrela, o sea, neste mesmo campo, levan de inicio 2 partidos aquí. Perderon, non por moito resultado, por moita diferencia. Veremos como se desempeñan cos Gaels. Mala sorte no rebote e outro gol de Estrela. Que se van 7-1 neste inicio. Le saca en corto, presión de Robert con falta claramente. Vale, saca Owen. Largo para Cristian. Protexeu moi ben Roger. Saque de porta, saca. Moito máis fácil o saque de Gaels, que lle están gañando o posicionamento a Turonia, que está moi pechados. Pase en longo moi bombeado. Pasos, doble bote, marcan. Un pase moi difícil para Dani Llobre. Aquí Esteban, coño saque de falta. Moi ben, aí está Noé. Unha boa distribución e ahora, vale, que non é o xogo que nos gustaba no Gaélico, que non se ralentice. Hai dúbidas no ataque, pero entra Noé. Punto de Turonia, que non lle perde a cara ao partido, ainda estamos comezando, 4 minutos. Isto que vos dicía eu, de que levara o tempo que se xoga máis. Hai que facer un cambio por lesión de Dani. Creo que chocaron Xeonllo contra Xeonllo. Saca Ángel outra vez por este lado.
Vale, se vos mareo un pouco a cámara, pois tedes que disculpar, que non me deron o carne todavía de camarógrafo, e teño aquí tetanizados os dedos do antebrazo. Vale, Dani Hermo para Robert. Moi ben, corta moi ben Turonia. Teñen que evitar esas dúbidas na saída despois de roubo. Están facendo as transicións un poquinho lentas. Esteban intentando avanzar con calma. Owen, bon centro de Owen. Bonita xogada, pudo ser un pouco máis ambicioso, ir a polo gol, collela ir a polo gol, pero foi moi bonito o centro de Owen. 7-3 para os Gaels. Dani Hermo pola banda, descargando case todo o xogo a Xiao. Vale, outra vez Dani para Ángel. Estrela non ten prisa, está xogando con pouca presión no medio, pases fáciles, é verdad que non avanzan, pero tampouco arriscan a pelota e van gañando por 4 puntos. Ángel para Robert, outra vez Dani Rey, está tirando con moitísima confianza e ao final, pois o que falábamos, sen facer moita xogada de perigo, pero chegan a unha zona de tiro válido. Saque de porta mellor ben, salvou unha. Vale, balón para Owen. Ben, no xogo estático estáse desenvolvendo ben Turonia, pero quizá nos falta ese punto de velocidade tras roubo. Vou pase abaixo. Pero Miguel non entendeu ben o bote que iba do seu compañeiro. Ao final o saque de banda lles favorece. Vou meter un poquinho de zona a cousa. Bo centro, pode ser xogada perigosa. Hubo agarrón, fora dos 13 metros, eu creo, será falta. Non, marca penalti, vai no mirar. Valle dicir que estánlle dicindo que mire porque é máis dos 13 metros. A mí pareceume que era máis de 2 metros do punto de penalti, pero diría, sí, falta é correcta a decisión, sí. Bueno, un punto case asegurado, poñense todos os xogadores de Estrela en xa portería e punto. 8-4, ainda hai moito partido. Cántame isto de ir marcando e non ter que mobilizar, porque é unha das cousas que máis costa no gaélico levar a conta das anotacións. Agardo que vos guste, se vos gusta, por favor, dade a like, que estamos aquí invertindo o tempo para que poidades velo, todos os dos equipos, todos os xogadores, todos os que queredes aprender gaélico e saber como xoga o equipo contrario, pois dadelle visibilidade, que senón desmoraliza bastante, e aquí queremos que a xente que colaboramos, como neste caso eu, pois temos fortes de ánimo. Sube Ángel pola banda. Está no límite dos pasos. Tempo. Hai que lembrar aí que o tempo conta igual ainda que non botes. Entonces, Santi aí, pois claramente, tuvo demasiada paciencia retendo o balón e o tempo lle pasou igual. Vale. Pablo Durán facendo unha subida de ataque. Vale. E moi ben agora. En estático está xogando ben Turonia, non teñen paciencia, buscan opción boas, pero o que vos digo, falta un poquinho de velocidade na transición, se atopan, meterán en moitos problemas a Estrela. Vale, estás esquinando un pouco, ten que buscar unha opción máis centrada. Vale, esa é moi boa. Buscan o gol e nada, saque de porta. Vale, o puntiño todavía, non levamos nin 10 minutos de partido. Os equipos teñen a saque de 45.
teñen que valorar tamén os tiros a paus, que parece que só valoramos os tiros a gol. Un 8-4 posto 8-5 é unha cousa psicológica importante, e baste coa sensación positiva de anotar un punto, e agora baste a un 45 que sabe Dios en que acaba, non? Vai sacar Owen, que está collendo un peso importante neste equipo. Supoño que é un xogador polo nome, porque o escriben coa forma irlandesa, entendo que é Owen ou algo así. Entendo que é un xogador de ascendencia irlandesa. Punto, aquí a cámara vai cantar que foi por fora, me parece a min, pero bueno, punto, a árbitra é a que decide, o punto conta 8-5, balón que sube Ángel, está collina ben, creo, coa cámara estes tiros vense mellor a veces desde a grada que dende o campo. Pero son as cousas coas que hai que xogar, é difícil valorar moitas veces por onde vai o tiro, se vai polo poste ou non. E os equipos teñen que concentrarse en facer o seu xogo. Dani Hermo desde lonxe, e punto. Moi bo tiro de Dani, estaba un pouco lonxe, pero fixo moi ben. Deixademe ver que vou mirar que o micrófono siga funcionando, que son capaz de liala, vale. Xa vos digo, se vos marei un pouco nesta primeira grabación, comprendede que non é o mesmo gravar que gravar e comentar. Vale, boa xogada de ataque, van buscando gol, esta pode ser, esta sí que hai que tirar a gol, e moi ben. Moi ben, 9-8. 9-8, un moi bo gol de Turonia. Esa xogada, o que vos dicía eu, de facer esa transición moito máis áxil e moito máis limpia. Se xoga así, pois, ten moitas máis opcións de acadar a victoria. Moi boa defensa de Owen, creo que foi. Están vindos arriba os xogadores de Turonia. E aínda que recula ben Santiago, pois os xogadores do Gales pois está pouquiño a pouco dando un tiro que quedou corto. Quedei mirando para él, dixe, carai, xa mete desde aí, pero bueno, é un tiro difícil. Na súa mente tiña mellores posibilidades que na realidade. Están Owen, Pablo, Diego indo collendo confianza, e ahora notase un pouco que a lentitude de Estrela pois avanza, pero tampouco fai moita diferencia. Vale. Saca Gales, vai saltar un xogador, deixamos un poquinho atarse e abrimos un poquinho vale. Vai sacar Diego, vale, outro bo saque, apoyouse moi ben en Roger, Ángel, xogo pola banda esquerda, está se metendo un pouco un contra 4, o mellor que pode facer é sacalo e pitan a falta primeira. A xogada sigue, a falta sacouse rápida, un pouco desde separado o sitio que foi, pero primouse a árbitro, primou aí a velocidade. Falta, creo, outra vez. Falta ou pasos, non sei moi ben o que pitou, falta, sacan rápido, balón ao chan. Non, vai sacar outra vez. Vale. Saca aí, pensai que xa sacaran a falta, pero volven a sacar, foi unha cousa extraña, hai que ter. O xogador que levantou aí do chan ten que levantar sempre, ainda que o xogo este parado con estilo gaélico, porque senón se a árbitra considerase que o balón estaba en xogo, lle pitaría falta por levantar a mal. Entón, pois, máis que nada porque un xogador gaélico nunca ten que levantar o balón así do chan, e quitarse os vicios. Aí vai Turonia, moi ben esa ruptura, está pechando un pouco, pero que ben o veu, pode ir a gol, ten que ir a gol. E abaixo a esquina, perfecto, novo gol, Estrela Gales 9, Turonia 11. Aí vedes que levamos 14 minutos e 55 segundos, 9-11.
pouquiño a pouco, que vos decíamos, vai collendo Turonia esas transicións un pouco máis ágiles, un pouquiño máis lentas as defensas dos Gaels, vexo bastante máis cómodo ahora a Turonia que o comezo do partido. Tardaron un pouco en pillar o ritmo. Aí estaba Iago, que lle daba un centro a Diego, non sei se o grabei ben, pero era un centro para Palmeo o remate, pero foi largo. Saque de porta un pouco impreciso, está lle costando encontrar os xogadores cando lle poñen un pouco difícil. E vai sacar Santi. E van hai xente que todavía está, pois como o caso este de Dani, pois aprendendo un pouco a maneira de sacar. Vedelo ahora, vai nos sacar Robert, e vedes como vai sacar Turonia por mal saque. Creo que era asalto, non era cambio de saque, pero bueno, non sei moi ben que pasou, se era que non sacaba el ou sacaba outro, bueno, non sei moi ben como é a cousa. Teñen que deixar o balón no chan rápido, é unha cousa que lle avisaba Robert a Dani, porque agora lle poden adiantar 30 metros. Foi falta a favor de Turonia. Vale. André, que se lía un pouco, pero saque de banda para Turonia, efectivamente, líos un pouco André. Un xogo embarullado ahora, dos saques de banda, non se sabe moi ben o que pasa, o que non pasa. Bueno, momento de desconexión dos xogadores ahora na metade da primeira parte. O que vos digo, está aí os xogadores un pouco desconectados, a defensa leteceuse, aí está Owen, e busca o golazo. Golazo de Owen, a verdad que lle meteu esos poucos metros de velocidade, de 9-14, Turonia que se vai marchando pouquinho a pouco, foi encontrando as grietas na defensa de Estrela, que a verdad está xogando ahora bastante ramplón. Está lle gañando a tostada pouquinho a pouco Turonia, boa defensa, moito máis intensos, e agora sí que facendo esa transición rápida. Owen, un xogador que sen grandes alardes, non se fai moi ben, pode ser gol, non. O fai moi ben porque xoga listo, xoga inteligente, e sempre convirte os ataques en xogadas mellores, non? Balón longo a Robert, colla, é unha xogada que pode ser a gol. E boa defensa no último momento, e Iker Trillo pois non foi quen de tirar. Hai que armar antes o disparo, unha cousa que ten que darse conta Iker, que no gaélico podenche defender moi rápido, entonces tens que armar inmediatamente o disparo. Collela e desde a man, desde arriba, fusilar o porteiro, preferiblemente ás esquinas da portería, non? Onde non vai chegar. Fusilamos no centro, sempre nos chega o porteiro. Non sei o volumen que terei na grabación, agardo que o micrófono este de chaqueta pois sirva para algo, se non teremos que cambiar de maneira de gravar. Xa sabedes que hoxe é unha proba, e tamén dadelle like, todas estas cousas, e tamén que se hai alguén que quere patrocinar isto e darlle un impulso ao gaélico, porque se nos dá un apoio económico, pois será para a Asociación Galega de Fútbol Gaélico, non para o meu canal, nin para mí mismo, pois poden facelo sen problemas. Aí está Owen facendo unha transición tranquila, e sempre o que vos digo, pois con tranquilidade, sen grandes alardes, pois mellorando sempre todas as xogadas. Un puxentiño de André, Noé xa coa presión puxose un pouco acelerado e tirou mal, reclamaba falta, pero bueno, en contacto, que eu estou deso de acordo tamén na decisión da árbitra. E devolven ya, claro, se Noé fai o mesmo, claro, se el lo permiten, pois el tamén o fai, pero tampouco é falta, non? Contactos, bueno, cousiñas do gaélico. Moi bo tiro, pode ser este, pareceme. Pegou no longueiro, quedou un pouco corta, aí está Estrela.
O fallo de Dani, igual de que estuvo moi acertado de lonxe, pois nesa perdonou, non? Era un 12-14 que lle viría moi ben a Estrela, que está desinflando un pouco a súa presión conforme avanza o partido. Esteban, que non o ve claro por esa banda, abre a esquerda. Vale, moi ben, estuvo rápido aí Giles, creo que é Trillo. Vale, balón para Dani Herbo. Cóstame a veces recoñecer porque entre o sol e mirar polo móvil costa un poquinho, pero agardo que non me trabuque moitas veces. Desculpademe se me trabuco de nome alguna vez. Pase moi bombeado, esos pasos tan bombeados normalmente fixadevos que teñen pois 70-80% de vantaxe para os defensas. Todos os que xoguedes a gaélico, buscade de primeira opción o pase máis plano con un bote previo, o kick pass. Vale, fallou o Diego, tiro a pausa moi lonxano. Aí están perdendo un poquinho a paciencia que tiñan ao principio, están seleccionando peores tiros, pero tamén é mérito da defensa de Turonia, ¿no? Vale. Sube Alberto, vale, está subindo moi ben, pode tirar, Rou, tocaronlle un pouquiño, reclama falta, pero foi o toque xusto para que non o fose e que sí que errase. Sigue 9-14, minuto 21 e medio. Nada, está gañando a tostada no medio do campo e na defensa perfectamente Turonia. Quedou con mal sabor de boca do tiro anterior, pasa moitas veces que queres meter outro e tiras outro igual de mal. Xa está pedindo cambio, o mellor está cansado, tamén cando estamos cansados erramos moito máis. Vale, boa progresión, pero ahora hai falta. Tiña unha boa progresión de Dani e cando perdeu pois buscou cortar a xogada sen disputala. Sempre hai que quizáis fixadevos os que estades mirando para coller maneiras de xogar máis efectivas, fixadevos que o desmarque de Dani era cara á banda, entón ao final o que fai é encerrarse, non? En algún momento teria que facer un cambio de dirección e enfilar hacia a área, que é onde crea peligro e atrae a defensas, non? Se vas moito á banda, pois faz un para un e ademais cada vez tes que facer máis solos, máis botes e máis exposición do balón. Sei que a veces estes comentarios que facemos, pois a xente, algún lle gustará, non? Se lle decimos que non o fai ben, pero é que a idea dos vídeos tamén é que sirvan para ver un pouco o que pensamos xente, pois que podamos velo desde fora ou que poderamos ter adestrado algunha vez, pois sirve para analizar o xogo dun mesmo e mellorar, non? Eu moitas veces digo que o Gallá tiveramos isto cando xogábamos os primeiros anos, que tardábamos moitísimo en mellorar. Pois as xeracións actuais, por suposto, mellorades moitísimo máis rápido porque tedes máis recursos audiovisuais, mellor formación dos vosos adestradores, non? O que eu diga, por suposto, non é verdade absoluta, é o meu criterio, que moitas veces pois, é unha caca. Zurranlle un pouquiño aí a Miguel, pero non xa Milana, e agora hai falta. Esas palmetadas tamén, que as facemos moitísimo, non son moi cantosas. Hai que facelo sen que a palmetada soe. Fixadevos a diferencia, non? Aí ves, por exemplo, moitas veces, na maioría dos árbitros a Iago non lle pitarían faltas, que era unha defensa moito mellor feita, máis co corpo. Vale, boa para o porteiro, era difícil co bote pronto. Sabes, non lle pitarían tanto porque usa os sombreiros e o corpo para facer a defensa, non é esa palmada tan descarada. E aí vai Dani Hermo, que non lle importa metros para diante, pero o pase era moi malo, pero cagada un pouquiño de defensa e punto, non? Non, foi fora. Desmoralízanse aí os xogadores de Estrela, que a verdade é que le podían levar 4 puntos máis perfectamente, ou 5. Estamos un pouquiño coa moral baixa ahora os Giles,
Sen embargo, Turonia, pois, estamos, a ver, vou dicir en primeira persoa os dous, que ao final son todos da familia nosa do gaélico, pois están en liña ascendente, non? Miguel estánlle zurrando aí gratuitamente ao coller o balón, pero non a perde, está tipo de estar forte. É o pase un pouco dubidoso, pero sí que chegou ao final, non? Moi ben aguantado polo xogador da Turonia, moi ben aguantado, moi ben que non parase, a árbitra pois deixa a lei da vantaxe e o xogo pois se fai moito máis divertido para os que vemos. E 45 pudo ser perfectamente un gol, o sea que pararse e ás veces aguantar unha palmetada pois pode ser diferencia de ter unha ocasión de gol ou non. Non é que pararse así tan fácil cando che tocan. Vale, aí está Ángel intentando levantar, ao final está lle metendo o pé a Esteban, claramente Ángel non a pudo levantar de primeiras e despois xa se desesperou e fixo unha falta de impotencia un pouco. Importancia de levantar o balón de primeiras, que non é sinxelo cando hai pouco espacio. Aí está, Owen creo que era, e foi fora. Vale. Pois 9-14, quedan 3 minutos e medio. Vale, estou mirando tamén canto gasta de batería isto, nada, só levo un 6% de batería gastado, o sea que dá ben para gravar os partidos, a ver se a memoria tamén dá, a memoria do móvil, e podo mandar o primeiro partido con certo criterio de calidade. Vale. Ollo coa desesperación, ¿no? Cando non a podes levantar, queres acabala, eso, a mellor opción houbera sido intentala levantar ou intentala pasar co pé pinzando un pouco para que acollese o compañeiro. Importante non perder a desesperación, nin estresarse moito porque teñas a proximidade dun adversario. Esta non a perde o seu corpo, a perde a súa mente, non? É o que se pode dicir ante estas xogadas. Moi ben, Turonia ahora non ten prisa, só defende con presión alta dous ou tres xogadores de Estrela e ao final acaban atopando a opción. Hai que levantala, ben, tivo paciencia para levantala, moi ben, falta, non había vantaxe, estaba marcando a lei da vantaxe co brazo erguido, vale? Se alonxa o balón ten que ter cuidado, se alonxa o balón tería que levarse a falta nos 13 metros. Teñen razón aí na queixa os de Turonia, non? Vale? Ao final probablemente anotará igual, pero se tirase desde os 13 metros pois sería moito máis fácil, non? Punto ou non? Punto. Vale. Sí. Foi correcta. Quedan 2 minutos, 9 Estrela Gaels, 15 Turonia de Gondomar. Vale, pero o partido non está tan decidido. Tamén lembrade como levantaron os 6 puntos os de Turonia, tamén o podo facer os Gaels, que principalmente vexo que están un pouco desanimados ante as imprecisións, pero non están xogando tan diferentemente. Vale? Outro tiro que se mandou e o partido remata no 28-44, segundo o meu reloxo. O mellor va a acelerar isto. Xa miraremos na segunda metade ou se aquí nos quitaron un minuto de fútbol gaélico excepcional. Vale. Pararei agora de falar un pouquiño. Entón, eu creo que vou parar e vou facer outra grabación, así descanso un pouquiño o brazo. Como total despois axunto. Pois nada, 9-15 no descanso, sempre pode haber, teñen que ter moito cuidado os árbitros, pode haber erros, seguro que levo ben a anotación, pero se sabedes que o meu resultado non é o válido, senón o a da árbitra, non? A ver como podo facer. Podo xogar co zoom, que maravilla. Vale, veña, vamos a poñer en 3, que eu creo que nos quedou guai, e seguimos na segunda metade. Así, como que non quera cousa, xa estamos na segunda metade, vamos a empezala, a
a ventaxe da tecnoloxía que poden parar, respirar e saltarse o descanso maiormente. Fai un día moi caluroso hoxe, varios xogadores de estamos pedindo un bes. Faime falta, teño o brazo tetanizado, macho. Que aproveitamos para saludar a un dos xogadores que van a refrescarse porque fai un día horrible de calor. Moi bo para ir á praia ou para andar no campo, pero para xogar gaélico quizá un poquinho máis difícil. Lembramos 9:15 e vou facer un repaso outra vez das alineacións que teño aquí. Pois temos xogando polos Gaels a André, Ángel, Xiao, Iker Trillo, Iago, Dani Llobre, Dani Hermo, Santi, Roger, Diego, Dani Rey, Alex e Robert, David da Torre, despois Juan Fernández, adestrador en Turonia, José Manuel Rodríguez, Pablo Durán, Esteban, Miguel, Alberto Vilar, Owen Lohan, Cristian, Noé, Diego, José Rafael Braña, Edward Morgan, Álvaro Vidal, Roberto Rodríguez e Xan Pérez. E queda pouquiño para comenzar xa na segunda metade. O partido creo que vai ter todavía moito desenrolo, xa vos digo, hai moita calor, os Gaels dentro de que baixaron moito a maneira de xogar, sobre todo creo que co cambio de Dani Llobre, ¿no? Que ao final pois sempre fixa defensas atrás porque é xogador perigoso e que tamén non lle trema a perna a hora de rematar as xogadas. Pois tiveron moitos erros sinxelos e iso pois os alonxa no marcador, pero non é unha diferencia ni moito menos clara a que ten Turonia, nin no marcador nin no resultado. Gustoume moito a maneira de xogar de Turonia nos minutos entre o 10 e o 20. Se xogan así, pois por suposto non terá opción Gaels, pero se xogan pois un pouco intermitentes, sí que van ter. Pois cambian de lado ahora para o salto inicial os xogadores de banda, vale? Que sería o normal. Tería no outro lado estuvo Esteban neste lado e ali non sei se era Dani, e deberían ter cambiado de lado nesta segunda metade se non me trabuco. Pero bueno, tampouco é algo dramático, entendo, non? Son cousas que haberá que ir pillando. Creo que vai saltar Alberto Vilar con Roberto Casas e vamos a dar ao Game Star a ver se temos os 30 minutos ben ou temos descontrolado aquí. Vale, xa temos o tempo en marcha. O balón vai para Dani Hermo, que entra desde esa banda. Paise precipitado outra vez, un pouco bombeado, a unha distancia que era perfecta para pase a man, vale, o que falábamos, non? Estrela, pois, non vai gañando no marcador ou non vai disputando máis, é por erros non forzados, un pouco por xestionar a velocidade do gaélico non pode ser prisa e hai que saberlo xestionar, é difícil, Todos fixemos destas, moitísimas, demasiadas. Algún aprendemos xa de vellos cando xa non xogamos. Moi ben, pois aí volve a ter Dani, agora con un poquinho máis de paciencia. Vale. Balón para Diego, de dar un pasiño para diante Diego nesta segunda metade, a ver se estaba un pouco aí cabeceando, un pouco coa moral baixa, a ver se ven arriba. É un xogador que lóxicamente coñecémolo e pode dar moito máis do que deu nesa primeira metade, non se ten que desanimar por dous tiros ou dúas xogadas que non saian. Está moi ben distribuindo Dani, mellor este pase, ainda que foi un pouco raro, pero é mellor idea, vale, ese moi telegrafiado, estuvo moi ben, creo que foi Pablo Durán, para Alberto. Xa vos digo, é fácil que me trabuque dun nome, non é
non está fácil. Moi ben aí recollida esa pelota con neve, moi ben por Cristian. E aí está outra vez. E vai Cristian, Cris, e tirou. Ben, houve cambio de porteiro, se ve que non teñen un porteiro específico hoxe, pois se Iker Trillo, creo, na portería, vale? Se como vin xogar na primeira, pois xa sei quen é. Sube Dani, pola banda dereita, e volven a facer a mesma xogada, non se pode quedar un xogador nunca en gaélico esperando un pase, porque en gaélico o que ten máis ganas colle o balón, volve a anticiparse Turonia 2 veces. Cuidado, balón a Owen, ten paciencia, ves? É o que falábamos, non é un xogador espectacular, nin explosivo, é un xogador moi serio, fai todas as cousas con tranquilidade e seguramente mellora a xogada. Bueno, ahora quere tirar o seu tiro, me parece. Vale. Aí, pero que xa se notou cando fixo o regate dereita a esquerda, notábase, eso é xogada de medio que quere tirar a paus, un pouco forzada. Aí non mellorou a xogada, fixo ben, pero quizá non era a mellor opción que tiña no seu equipo. Tamén, de vez en cando, todos queremos tirar un tiriño. Vale? Aí está ahora volvendo a xogar un poquinho con paciencia a Estrela. Eu creo que moito mellor isto, e avanzando, e despois cando teñen xogada, tampouco xogar demasiado plano, senón intentando amenazar algo. ¿No? Aquí vai Diego. Moi ben, con paciencia, porque Turonia están ben plantados, vale? Que ter cuidado, porque se faz moitas desas, a veces o que corre se les tía e non os defensas. Está no límite do pase, moi boa defensa. Moi boa defensa, non sei quen foi, creo que foi Esteban, non? Sí, moi boa defensa. Esas defensas son moi bonitas, aquí coa erva artificial facémolas menos porque dá medo a lanzarse, pero moi valiente e moi ben. Deixademe revisar que o micrófono funcione, que son capaz, vale, se a grabación pois perdedes audio ou vídeo en algún momento, pois xa sabedes por qué, estamos en modo proba. Se a proba vos gusta, pois xa sabedes, dadelle like, poñede comentarios. Se non facedes nada, non o algoritmo ese dos vídeos non saca os vídeos de gaélico e nadie se entera, vale? Foi un 45 directo moi bon, é unha distancia moi difícil de ter, casi a manda por riba. Se consigue traballar a forza e a precisión e mandar a directa a paus desde aí, sería cada 45 un punto, eso é moi útil. Boa xogada, moi boa, vale? E moi ben André, moi boa reacción de André, ten que levantala ben con calma, está solo, moi ben, perfecto defensa. Cris aí non lle quixo encimar, probablemente están facendo unha estrutura a partir do medio e non quixera presionar o loco, vale? Aí vai Dani, está moi esquinado. Se Turonia mete a Dani tan esquinado, é boa cousa para o equipo de Gondomar. Diego ten que penetrar un poquinho máis cando fala, non? Está facendo distribución moi paralela e ten que intentar romper algunha liña, porque senón Turonia está moi cómodo. Os xogadores que están pasando aquí teñen que intentar facer unha ruptura dunha liña e despois distribuir. Eso, o único que se está cansando ahora mismo é a Estrela, e Turonia casi non corre, non? Vale. Ahora, por exemplo, facer unha ruptura Robert, vale, e punto, o sea que tamén vale un puntiño, 10 a 15, vale, tamén era boa opción, ese xa metes, o sea que en curto moi ben, vexo moi ben plantada a Turonia, hai que decirlo, que están tendo paciencia na defensa e despois un ataque máis ágil, pero non acelerado, xa é a idea dos. E punto. Moi ben, pois mira que fácil, estiveron os de Estrela pois 4 minutos, 3 minutos, nunha xogadiña de 20 segundos ou 15 xa igualaron. Moitas veces eso é o que fai a claridade, o xogo claro, o xogo fácil, non afrouxa a Turonia, que quere manter esa distancia de 2 goles frente aos Gales. Moi ben.
moi ben. Boa xogada, está moi esquinado, a ver se o Esteban o dá parado, ahora sí que se pon a distancia de tiro, punto. Moi ben. Moi ben, aí o fixo ben porque armou moi rápido, ainda que Esteban lle estaba defendendo, Esteban sí que lle faltou aí un pouquiño, eso, un pouco máis de intensidade na defensa, non? Fixo unha defensa boa, pero un pouco branda. Entón, aquí están deixando, ves, eles tamén suben pouco, pero cando suben con moita máis rapidez, moito máis perigosos os ataques de Turonia. Vale. Cris pode ter a opción de tiro. El punto de novo, xa vedes que lle dura, ¿no? Aquí o xogador, o número 13, tedes que disculpar se algún non mo sei, Roger, botando Pepa a defender, non? Hai que defender coas mãos, vale? Esa defensa co pé nin serviu para nada, nin ese para e falta. Pois 11-17, minuto 7 da segunda metade, xa, como decía no descanso, o meu brazo está pedindo papas, vale? Pero bueno, se temos algún patrocinador para estes vídeos e a cousa a proba sae ben e aparece algún patrocinador, pois ese patrocinador non se preocupe que non vai ser para o meu trípode, será para axudar ao gaélico galego. Miraríamos de revertilo á asociación para que vai aos propios xogadores, aos propios clubs ou a quen sexa necesario. Xa vedes que, bueno, pois vai haber moitos xogadores, moitos sialeiros que van ver os vídeos fora. Entón, pois podes unha pequena inversión, que isto lógicamente sería unha inversión moi pequena, pois vos podes revertir. De paso, pois se tedes algún familiar xogando ao gaélico, pois lle botades unha man, ainda que sexa o seu colectivo. 11-17, o partido está para igualarse ou para rachar, vale? Está moi ben esta segunda metade, Esteban, vale? Tanto lle xa un poquinho de potencia defensiva na outra xogada, pero está xogando con moita confianza. Xogador que cando vexo eu sempre lle dá a súa mellor versión. Eu creo que lle teño que ir a ver máis partidos. Se os coita xa se rirá porque sabe de por que partido que digo. Vale. Está sacando o balón fácil da portería, Turonia, eso sabedes que se non sabemos contrarrestar os saques de porta, non podemos, non? Que moitas veces sabemos, pero non podemos. Os saques de porta do noso adversario, pois estamos dando máis posesións. Está Cebo intentando animar aos xogadores que presionen un poquinho máis o balón, que non lle deixen chegar xa aos 2 tercios ou aos 3 cuartos. Vale, o balón non vai mal, non vai mal para tiro, pero vai moi ben para pase, e golazo de Owen, que é un gran xogador para estos niveles. Ben, está me gustando a tranquilidade que ten, sobre todo que se nota que xoga tranquilo, non xoga apurado. Pois 11-20 para Turonia, que probablemente pois a súa segunda viaxe aquí ás terras de Chaián xa serán para levar puntos para casa. Queda moito partido, quedan 20 minutos, pero están xogando moi ben. Dani, vale, para Diego, xa vos digo, Diego aí está no frenando moi ben, non sei, está con Owen moitas veces, claro, é un xogador que supoño que tamén defenderá, pero esta mellor idea, bueno, non lle saiu, pero é mellor idea, ¿no? Vale, sigue habendo xogada de ataque, non saliu a xogada, pero a idea que fixo Diego foi mellor, non? Foi paso e me ofrezo e se non sale, pois volvede, que pois o equipo sempre pode volver a reciclar a xogada ao medio e volver a intentalo, non? É un pouco o concepto de, para os que sabedes de baloncesto, pois o concepto este de entrar na zona, non? Moi ben, era xogada perigosa, creo que era Noé, costame un poquinho enfocar. Perdeu a bola, agarroulle do brazo e André perdera de vista a pelota, pero sí, por pouco, pero non foi un corte limpio. Balón para Diego. Dani Hermo. Un choque aí que Dani muta. Balón bo para André. Vale, hai que buscar este. Veña.
Está moi esquinado Dani, a ver se o consigue meterse. Pode ir, pase. Aí. Ainda ten opción. Vale. Ainda ten opción, un tiro malo, pero xogada sigue, pausa e punto. Vale, punto de Dani, pouco embarullado, pero sí. Aí que comeza a xogada moi esquinado Dani, entón ten menos opcións, non? Ten que facer o regate para a dereita, tipo de extremo de fútbol a pé cambiado, é máis predecible, non? Se consigue entrar un poquinho máis en diagonal cara a área, non desde a banda, regatear para o centro, será máis perigoso. Falta a favor dos Gaels, 12-20. Se marquei ben, lembrade que o marcador que eu poño aquí arriba non ten por que coincidir co oficial, podo trabucar a hora de sinalar algo, pero creo que máis ou menos vai correcto. André, están máis cómodas agora, Dani aí entrando máis na zona central, onde fai moito máis perigo, un gran xogador, ten moito futuro. Saque ben, corte, están repetindo moito ese saque. O balón non sei se vai normalmente a Pablo Durán, neste caso foi. Con tranquilidade agora Owen, se ninguén presiona, non teñen prisa, van gañando de 8 puntos. Xogando moi fácil o medio do campo de Turonia. Fora. Está precipitando un pouco os tiros. Os tiros non os teñen que facer así con tanta presa, pois que se pasa un minuto ou dous e beneficia a Turonia. Entón tiñan tempo para facelo con máis pausa e buscar unha distancia máis curta. Están xogando ben a pesar de todo, os comentarios non deslucen que a disposición no campo é moi boa e a maneira de xogar está adaptándose perfectamente a contrarrestar os Gaels. Robert, bo cambio, pode tirar a paus, quixo, vale, e gol. Foi un gol con un pouquinho de fortuna, pero a potencia que lle pegou o balón, meteu o balón para dentro. 15-20. Xa vos digo se non está trabucado isto. Vale, vos, xa estades vendo o partido e eu marquei algo máis, vos daredes máis conta que eu mesmo, porque ao final tens que atender aos xogadores, o vídeo, o marcador, e xa vos digo, estamos en modo proba e iremos correxindo erros. Parada de hidratación, o sea que foi no minuto 15. No minuto 15, parada de hidratación pola temperatura. Xa vos digo que hoxe hai unha temperatura moi alta, aquí debemos andar pois 20 bastantes. No campo aquí que está totalmente despexado, pois quenta. Tempiño xusto para e despois pois vamos facer aquí un saúdo ás umpires dese lado e a umpires do outro, que ao final están facendo unha labor e aparte evitan multas aos clubs que se non levan os umpires de fondo, pois poderían multalos, non? E vai o minuto da pausa de hidratación. Vale. Acaba de dicir que o Turonia 21, 4 goles e 7 puntos. Non, sería 19. 12, sí.
O sea que eu teño o resultado de 15-20, ela en teoría está dicindo que van 15-19, entón pois hai unha diferencia de un punto, pois que non o vou cambiar aquí, porque creo que vai que leve a conta correcta, pero mellor pode haber un punto que ao final non subirá o marcador. É difícil para os árbitros e para os comentaristas, pois vos podedes imaginar. Seguir o resultado, se hai un erro, pois lembrade que sempre prevalece o que decida o árbitro ou a árbitra, en algúns casos, pois, a raíz do vídeo, pois, a árbitra dase conta de algún erro e pode servir, pero non ten por qué. Pode dicir que algo que eu non gravei, pois indicaba que un punto non foi, ou eu podo perder algunhas cousas dos umpires, vale? Sempre prevalece a decisión arbitral. Aquí o que gravemos desde fora vale relativamente. Vale, pois ao final a pausa de hidratación foron casi 3 minutos, o sea que debería ir o tempo a 33, vale? E vai sacar de porta. Sabedes que aquí o máis importante moitas veces non é nin quen gaña, nin sabes, quen vai primeiro na clasificación, senón quen mellora máis, que ao final é o importante, non? Para os xogadores non lles debe ter importar tanto o resultado. Os adestradores sí, que son máis resultadistas, non? Pero os xogadores o que lle ten que importar é pensar mellor e xogar máis nítido e con máis sentido de fútbol gaélico. Moi ben, non vi a ruptura clara, pero o xogo están xogando moi fácil e moi ben no medio campo. Gustame moito ver Noé, que é Longueiro, colle Miguel, pode ser xogada de gol todavía, volve para atrás, aí está Michi, moi ben, como aguanta, vale, non a perde, zurranlle, non lle tira, levanta, moi ben, está no límite de todo, da falta, dos pasos, de todo, pero a xogada seguiu, se van Esteban, carga para a dereita, foi fora. Vale, é o que vos digo, pois esas xogadas eu desde aquí mirando pola pantalla pensei que era a punto, non? Aquí Esteban mancouse no nocello, me parece, o golpear zurraronlle ou apoiou mal. Bueno, é o tobillo, pero tampouco parece con un xestos de gravedade de que non poida seguir. Vale. Probablemente a descansar un poquinho, a enfriar ou a pisarrar uns minutos. Levaban ya auga milagrosa, non sei por que non lle botan. A auga milagreira esta sempre hai que botala. Xa que de porta vai sacar Iker Trillo, se me equivoco. Vale. Moi ben, este xogador xogou moi ben nos primeiros minutos e teñen que facer que as xogadas pasen moito por el, porque distribúe con moito criterio e non riza nada a pelota. Gústame moito, falta un poquinho o punto, digamos, de seguir a xogada, é un pouco defensivo, pero ten pinta de ter uns mimbres maravillosos. Falta, podía haber unha vantaxe, vale. A verdade que sonou moito o golpe e pareceu que iban a parar. Vale. Non para Ángel. E aí que vos digo, vale, este xogador, vale, se me apuntaron correcto Xiao, pero lembrade que tamén hai xogadores que todavía non coñezo moito e disculpademe se me trabuco en algún nome. O pase, ainda que parezca que non, porque se pasa ainda que lle pegou mal o ir baixo, con forza é fácil de levantar, sabedes que incluso dándolle mal se levantan e se controlan,
non son pases tan horribles, os pases abaixo, eu prefiro os pases bombeados. Claro, ten que ter en conta, bueno, aí lle costa un pouco, se nota que un xogador, xa vimos antes no saque de banda, que está comezando, ten que darse conta que os 4 segundos contan tamén, non son solo 4 pasos, non? Podía lle deixar un poquinho, medio segundiño ou avisalo, pero bueno, tamén se aprende, cando che pitan falta, para seguinte tamén aprendes. Aí está, porteiro con visera, como Dios manda. Eso que nos gusta aí, all school. Eu todo o que sexa all school para diante. Vale, Ángel, defensa de Noé, que o presiona. Noé o encima moitísimo, moi ben, facendo unha defensa ben. Moi ben, unha defensa con brazos, con ombreiros, moi boa, sen golpear. Bueno, ahora xa non a pudo facer, pero a idea é esa. Mirade como se pode dar intensidade sen dar palmetazas tontas. Estabanlle pedindo pasos por todo tamén, ahora non os fixo, claramente. Que te quedes parado non quere dicir que sexan pasos, senón que son 4 segundos que tens que estar parados, non é un segundo de estar parado. A veces tedes que ter moito cuidado porque os árbitros e as árbitras pois pitan os pasos moito máis fácil cando te quedas parado e a veces non pasan os 4 segundos. En cambio, se te moves a veces das 5 pasos e non pasa nada, ¿no? Porque é difícil andalos contando. Vale, estamos no minuto 20, se descontamos os tres da parada, ¿no? 5 puntos nas miñas anotacións, 4 nas de Noé, efectos oficiais pues serían 4, entón o partido está máis que reñido, ¿no? Al final parecía que a diferencia era maior do xogo de Turonia, pero tampouco lle perdeu a cara. Ahora sí que botamos en falta o gol e o punto ese fáciles que se perdoaron, ¿no? Estanlle encimando moito a Iago, pero non perde a bola, entra Ángel, pode tirar a paus, ten opción e falta clara, vale. Parouse, pero que claro. Bueno, eso xa vos digo, en gaélico non debedes parar. Paramos porque, bueno, porque o estado físico, pois, é normal, non é de superhéroe como os do Ireland, ¿no? Pero non hai que parar porque arriscas a que che pitan pasos. Vale. Punto de Diego, distancia de 3, que é un gol. Para min, distancia de 4, pero xa vos digo, a mellor teño algún erro. Xa miraremos o partido en diferido, ese falso directo no que se colgará, para que sexa un pouco que máis agradable, non? Porque eso retransmitimos a posteriori, e aparte que perdemos a doble tempo, pois é máis aburrido para todos. Encima ya aí duro a Owen, pero xogador de boa estructura e xa vedes, ademais, se nota que coñece o espírito do gaélico. Necesita anotar Turonia, que leva bastante tempo ahora en dique seco. Punto. Moi ben, era o que necesitaba. Eu voulle marcar igual, pero lembrade que as anotacións que comentou a árbitro antes van 16-20. Vale. Iago, balón para Diego. Vale. Diego ten que coller o de trasladar máis metros para adiante, non pode ser un paso horizontal e que suban os outros, porque senón hai un xogador menos que presiona. Estou dando un pouco de caña neste vídeo, pero bueno, porque sei que xoga moi ben e gustame moito de feito como xoga. Que boa, que ben penetrou, xa, é moi ben. Vale, estaban o goliño, pero bueno, todo suma. Están aí a 3 puntos segunda a anotación oficial, segunda miña 4. Moi ben, está facendo moi ben. Moi ben esas transicións, está facendo moi ben Morgan.
foi punto, marca Arbi, os ampairos dudaban, pero Arbi dixo que non era punto. Sigue o partido a distancia dun gol, quedan 4 minutos máis 3 da parada, non? Tal como está o partido igualado, cada minuto conta, estalle presionando Owen moito a Dani. Bueno, é unha boa defensa, defender así. Hai que facerse, temos que facernos a que nos defendan así, a non poñernos tan nerviosos porque nos defendan así. E se pitan falta despois, pois que apiten. Pero é unha defensa, esas son as defensas que temos que implantar no gaélico para que sexa un deporte máis intenso, non? Moi ben, creo que é Pablo, estou seguro, sí, agarroulle aí, sí, agarroulle descaradamente, pero fixo por un lateral, non notou a árbitra, era contraataque de Estrela, cuidado que se meten un gol, podense meter, moi ben o porteiro, que non a perda aí, moi ben aguantado, iba con mala idea ese tiro, enviado, e necesitan salir da distancia de gol os de Turonia. Fixadevos que eu decía que o partido estaba decantado e fixadevos como foi remando Estrela pouco a pouco. Turonia colleu un rol un poquinho máis defensivo e o partido igualouse. A ver, non é que necesita o seu puntiño, pode ser gol. Fixemos un ono a grada a todos porque contábamos, fixo moi ben o regate, fixo todo a finta, fixo perfecto, e cando chegou diante da portería errou. Vale? Peza o cansancio, queda moi pouco, pero os galos teñen que ir para adiante, a polo gol que lles poda facer empatar e mesmo gañar o partido. Moi ben, a xogada sigue, tal. Gol, reclamaban empuxón, un empurrón, pero reclaman un empurrón, pero o punto que sube 20-20 en teoría. Lembrade para os que tedes vendo a cachos que hai aquí unha discrepancia na miña anotación con respecto a da árbitra, como non sei quen está trabucado ou non, que seguramente serei eu, pois deixo un marco así e bueno comentando sempre que anoten, vale? E lembrade que é a típica dificultade que temos no gaélico para gravar e retransmitir partidos. Creo que houve aí algo, un cartón amarelo ou algo así, non sei moi mal. Que pena que non o vin porque teño aí tamén o logo da tarxeta moi rifada e cuidado que o partido está rematando e pode caer da mão dos gals. Lembrade o bonito do gaélico das remontadas e boa defensa. Reclama Pablo outra vez falta, non a pitan e o tempo cúmplese, pero lembrade que houve unha pausa de hidratación que durou case 3 minutos, non? Dani para vale, siga o partido totalmente aberto. Falta, están os ánimos agora un poquinho máis caldeados, o partido está moi igualado, vai sacar Ágil, moi ben ese saque, teñen o balón, a defensa agora son moito máis duras, quedan 2 minutos e non se quede deixar. Hai que deixar vantaxe nesas xogadas, se pode. O balón caía a favor dun de Turonia, o que pasa que sí que é verdad que non estamos afeitos a dar tan duro e a xente a veces se enfada moito con eso, non? Pase longo, pode haber, pode que chegue, non chega. O
partido ten pinta de que vai rematar en empate ou que meta leva o partido. Vale, lembrade, con 20-21, probablemente este trancado sexa 20-20, que foi o que dixo o árbitro antes. E tamén fai falta Turonia moito máis, o balón chega a Iago, vale? Pudose mancar agora o choque este, bueno, non houve maldade, foi un choque lado contra lado, é duro, pero non marcan falta, choque fortuito, salto entre dous, a ver. Diciendo que queda moi pouquinho tempo, non lle queda nada a xogada, falta e pode ser o Gallá, o meu erro non traia consecuencias despois e non hai líos, pero bueno, eu fui marcando que boamente foi. Vale? Punto, e agora en teoría lembrade que vamos 21-20 e iría perdendo Turonia e o partido está para acabar. E vai Owen, que agora necesita acelerar e non pode, moi intenso Dani, ten que apurar Turonia, que non lle queda moito tempo, non a teñen que rifar, pero teñen que apurar. Vai Esteban, que fixo un moi bon partido, a ver se ten bo criterio neso, casi se lle cae, pero a recupera, vale, cuidado, vale, aí está, Cris, creo que é, moi ben Cris, o gol de Turonia, gol de Michi, creo. Creo que o gaélico, espectacular ese final, que emoción, co que remou os Gaels, e sacan rápido Solan Gou de Noé, gol. Acabou co gol de Turonia ao final, houve un pouco de pico ao final, de conflito e de protestas, pero bueno, porque o partido foi bonito, foi igualado, non?